Bueno, pois que ben, nos aquí outra vez. Sí, quen ia dicir verdade? Quen contaba nos los dous así nunha segunda cita, Sí, Non, pois, non daban un peso por nós, pois non hai dúas sin tres, Bueno, sí, pero a modiño, así, pasiño a pasiño, vale? Así dunha en unha, así. Bueno, supoño que virías á segunda cita polo meu tipazo, non? Sí, e polo peiteado tamén. Si queres vou ao baño, botolle gomina así tipo banderas. No, déixate estar, non vai a ser que os trajes máis, déixate estar así, así. Que simpática eres. Sí. Eu son moito da comedia tamén, Nótaseche moito, sí, que ben. Pero mira, déixate de comedia, Santón. Que? Mira, que non sei, dun anaco para así, non sei, para aquí non sei que pasou, non sei, como se fora un meigallo, sabes, é unha cousa inexplicable, estou sentindo unha atracción moi forte por ti, Fortísima, Sí. Imos ao tema. Sí, millor acabar a cea, porque isto frío despois non hai quen o coma, verdad? Sí, no, que isto poñeno así e despois non hai. Non, home, non. A ver, sabes o que che digo? Que? Por que non pasamos directamente á sobremesa, aos postres, sabes? Vale, perfecto. Pois mira, eu vou pedir unha tarta de queixo e un flan de café. Así, pa darlle un toque, verdad? Claro, é que igual eu pensaba en algo máis quentiño. Pois un chocolate con churros daquela. É o propio, aparte agora con este frío que vai. Sabes que pasa? Que igual a min se cadra xa me chega con un churro só. Eu decía o do chocolate pola temperatura, sabes? Se non me fales de temperatura, Antón, estou fervendo. Non terás fiebre, non? Mira, que collo un catarro e lo vai, con estes días que veñen. A ver, Antón, é que de verdade non colles unha indirecta nin que te maten. Por favor, a ver, mira, estamos aquí sós. Sí. Que non nos ve ninguén. Sí, casi ninguén. E eu pensaba que igual podías ir quitando a roupa e nos poñemos o tema. A roupa. Por qué? Va quitar a roupa, por qué? E logo, gustache facer o vestido? Facer o qué? Bailar unha muñeira, Antón. Se bailar unha muñeira, non sei, pero aprendo. A ver, ¿Qué? sexo, Antón. Sexo? No. Sexo. Como que non? Sexo, no. É porque és gay. Porque ti non dixeches que foras gay, Ti no programa pediches unha muller. Claro, así chegamos a malentendidos e despois, claro, así, cosas máis das cousas. Que non, muller, que non son gay, que vou ser gay. É o que tes. Estás enfermo. Non, que vou estar enfermo, que va. Estás capado. Non, que vou estar capado, que non sei como explicarcho, pero que... A ver, é que non quería dicircho, pero que... É que son católico. Católico. Sí, que católico. Practicante. Practicante. Sí, pero practicante non dos que están nos ambulatorios poñendo diseccións, non. Deses non. Practicante do catolicismo, é dicir, que outra despois do matrimonio, nada de nada, Pero daquela ti nunca tiveche sexo. A ver, bueno, non... A ver, por ter tiven, pero comigo mesmo. Sí. Co resto da xente, aínda non. Así non me extraña que se queira tirar polas montañas abaixo. Raro que non se queira tirar polas ventás tamén. Ai, Dios mío, canto teño que arar aquí. Ai, que traballiño me queda por diante. Non sei se me compensa, E ti si que... E ti que crees? A ver, a min dame que virxe non és. Ai, bueno... Ti és un lince, non sei como soubeches. Bueno... Xa che dixen que tuvera 23 mozos formais. Sí. E despois dos outros nin che conto, Xa, no, sí, millor non me contes, no. Sí. Bueno, pois... Bueno, pois non sei...
Non sei que habemos de facer logo, Xa. Antonciño. Que che parece? Non sei. Sexo nada, No? Sexo nada. Non falamos de sexo? No. Claro, bueno, pois... E a min non me podes facer nada? Facerche algo? Ah, iso sí. Que queres un bistec, unha infusión? Un ovo frito, vou á cafetería e... Precaución, amigo conductor, tu enemigo es la velocidad. Acuérdate de tu niño que te dicen con cariño, no corras mucho, mamá. Pero por que cantas? Ai, Dios. Por non insultarte, canto, por non insultarte. Xa. Pois xa non sei que preferir, se cantar ou insultarme, Ignorante, Bueno, pois... retrógrado, Pues, papaverzas. así moito mellor. Ai, pero vamos a ver, se tú non ten casi nin 40 anos, e se tivo 23 mozos serios, e logo outros tal... A mí non me dan as contas, Tuvo que estar varias... Bueno, non sei, bueno... Ai... Mira, Sí. segundo están así as cousas, é mellor botarnos á bebida, darlle un pouquiño así ao piste, porque... Si, eu tamén hoxe estou bebendo viño. Sí. Non o bebo habitualmente, claro, pola miña profesión de deportista profesional, pero bueno, un día, verdad? Un peso gastouse, sí. Pero ten cuidado, porque se non estás afeito, non vayas botar a perder o traballo todo, que levas aí de físico. Un traballazo. Bueno, no, a ver, é certo que un corpazo como o meu exixe certos sacrificios. Sí, sacrificaba eu, sí o sí. Sacrificio. Bueno, pues nada. Que che parece si brindamos? Brindamos? Sí, pues sí, brindamos. Que che bueno. parece? Vamos brindar. Sí, claro, Vamos claro. brindar, porque total, a peor non podemos ir. Pues a millor, non, siquiera. Claro, que optimista. Sí, e bueno, pois veña, polo 24. Que pode ser ti, non? Claro, o ex 24. Xa. Caramba, que rápido vas, Chin, Chin. Mira, podo preguntarche curiosidade, Os teus ex, os 23, por que te deixaron? Por defunción. Morreron? Todos? Sí, pobres, É como morreron? Envelenados. Con viño. Pero que era unha broma, Mantao, por favor. Eres hipocondríaco, ti, No. Xa sabía que era unha broma, Pero puxeches unha cara. Bueno, porque fixen teatro de pequeno, daquela, Sí. Daquela non morreron, non? Non morreu ni. Ainda non envelenei a ningún. Vale. Sempre pode ser ti o primeiro. Que era unha broma. Que sentido de humor tes, Sí. Gústache? Sí, máis ou menos como as cancións que cantas, igualiño. Mira, falando de eso. Te quiero más que a mis ojos, te quiero más que a mi vida, más que al aire que respiro y más que a la madre mía, que se me pare lo oculto.